Ola, o meu nome é Puri Torrente e son orientadora laboral na área de orientación laboral e emprego da Universidade de Santiago. Neste vídeo vou explicar algunhas das convocatorias e opcións que existen para realizar prácticas en Galicia. Voume centrar nos programas de prácticas que teñen convocatoria aberta durante todo o ano ou que abren cunha periodicidade preestablecida. Ademais, ao final do vídeo comentarei algunhas páxinas web nas que se poden consultar outras convocatorias puntuais que se van sucedendo ao longo do ano. Realizar prácticas durante os estudos ou ao finalizalos é unha actividade moi recomendable, xa que permite poñer en práctica os coñecementos adquiridos e facilita a incorporación ao mercado laboral. Moitos dos alumnos que participan nestes programas conseguen un contrato nas empresas nas que realizaron as prácticas, pero ademais son experiencias moi valoradas polas empresas á hora de realizar un proceso de selección. Os programas dirixidos a estudantes teñen dúas modalidades: as prácticas curriculares e as prácticas extracurriculares. As curriculares formarían parte do plan de estudios de cada titulación e poden ter carácter obrigatorio ou voluntario, dependendo dos estudos. As extracurriculares serían de carácter voluntario e non formarían parte do plan de estudios. Agora imos ver algúns destes programas. O primeiro que imos ver é o programa de prácticas extracurriculares do Consello Social da USC. Os requisitos para poder participar son estar matriculado nun grado ou máster da USC, non ter cualificado no expediente académico o traballo de fin de grado ou máster da titulación pola que se solicitan as prácticas, non ter realizado o número máximo de créditos en prácticas extracurriculares e non ter relación laboral coa entidade na que se van realizar as prácticas durante o período de realización das mesmas. Hai dous tipos de prácticas: as de adxudicación ordinaria e as de adxudicación preferente. As de adxudicación ordinaria pódense solicitar en dúas convocatorias, unha no mes de febreiro e outra no mes de setembro, optando deste modo a algunha das prácticas que propón o Consello Social. As de adxudicación preferente, en cambio, estarían abertas todo o ano, sendo o alumno o que ten que buscar unha empresa ou entidade na que a realizar as prácticas. Neste caso é máis complicado buscar empresas, pero tamén ten vantaxes como a posibilidade de realizalas no período escollido polo alumno e nunha empresa do seu interese. As prácticas realizadas a través desta convocatoria non son remuneradas e pódense realizar en empresas e entidades públicas e privadas de ámbito nacional. En canto á duración, poderían ser dun mínimo de 125 horas e un máximo de 750 que se convalidarían por créditos ECTS. Imos entrar na página web do Consello Social. Clicamos no apartado de prácticas no lateral dereito e aquí atopamos toda a información relativa ás convocatorias. Listaxes de adxudicatarios e outras novas relacionadas. Agora imos coñecer os programas de prácticas da Fundación Empresa Universidade Galega, máis coñecida como FEUGA. Esta fundación ten dous tipos de bolsas de prácticas, unha convocatoria dirixida a estudantes e a outra a titulados recentes. As bolsas para estudantes teñen como obxectivo ofrecer unha visión sobre o funcionamento dunha empresa e a preparación para unha futura incorporación ao mercado laboral. As tarefas realizadas neste caso teñen un carácter formativo. Os requisitos para participar son ter matrícula activa nunha das 3 universidades públicas galegas, ter menos de 31 anos, ter superado o 50% dos créditos necesarios para a obtención da titulación, non ter relación de parentesco cos responsables da empresa na que se realizarán as prácticas e, en todo caso, cumprir aqueles requisitos que a empresa estableza. Neste caso non hai un prazo de solicitude, xa que depende de cando demanden bolseiros ás empresas, polo que pode haber solicitudes durante todo o ano. A duración do período de práctica sería dun mínimo de 2 meses e dun máximo de 12. Estas prácticas son remuneradas e no caso de que sexan a xornada completa, a contía mínima a percibir sería de 555 euros mensuais, que deberán realizarse en empresas da Comunidade Autónoma de Galicia. As bolsas de prácticas para persoas tituladas teñen como obxectivo a preparación para o desempeño profesional. Os requisitos para poder participar son
alumnado que teña un título de grao ou doutorado universitario ou que estea matriculado nun máster oficial. Estar inscrito no Servizo Público de Emprego e facer constar na inscripción que se desexa optar á bolsa FEUGA. Ser menor de 31 anos. Ter cursado os estudos nalgunha universidade galega e telos rematados nos últimos 3 anos. Ademais, non se debe ter experiencia laboral relacionada coa titulación. Como no caso das bolsas de estudantes, non existe un prazo de solicitude, xa que a convocatoria estará aberta durante todo o ano. A duración do período de práctica será dun mínimo de 2 meses e un máximo de 12, e terán unha contía mínima de 612 euros brutos na modalidade de xornada completa. As prácticas se realizarán en empresas da Comunidade Autónoma de Galicia. Ademais, FEUGA ofrece ás tituladas e titulados participantes no seu programa de bolsas a posibilidade de participar no programa Despega. Trátase de un programa de adestramento profesional online. A finalidade é ofrecer formación nas competencias, habilidades e aptitudes máis demandadas no mercado laboral, mellorando a inserción laboral unha vez finalizado o programa. Imos entrar na página web de FEUGA para ver toda a información que teñen relativa ás becas. Como vemos, pois teríamos información referente ás diferentes modalidades de bolsas que ofrecen. Por unha parte, pois estarían as bolsas dirixidas a titulados universitarios das que falamos antes. Se clicamos, poderíamos ver toda a información relativa a condicións, requisitos, as bases do programa e os documentos para facer a solicitude das becas. Si seguimos hacia abaixo, vemos que teríamos a mesma información relativa ás bolsas dirixidas a estudantes universitarios, condicións, destinatarios, bases e formularios de solicitude. E máis abaixo vemos que existe a posibilidade tamén de solicitar estas bolsas para titulados de formación profesional, tanto de formación profesional tradicional como da formación profesional dual. Máis hacia arriba, se volvemos, pois vemos que podemos rexistrarnos, se somos usuarios, pois poderíamos xa facer a solicitude dunha beca directamente e tamén nos dá a opción de ver as bolsas que hai publicadas en cada momento. Esta páxina que imos ver agora, pois é unha páxina que vai variando en función de cada momento, das bolsas que hai abertas en cada momento. Neste caso, pois, este sería a listase de becas, como vedes, pois é bastante longa, e poderíamos facer unha busca. Bueno, pois, se poñemos pois, o tipo de beca titulado universitario, poderíamos en texto pois, poñer unha palabra clave por área de coñecemento ou titulación para buscar unha bolsa correspondente a unha área concreta. Nos imos facer unha busca xeral, non imos poñer palabra clave e nos aparecerían pois, as bolsas que hai neste momento para titulados universitarios. Se clicamos, entramos nalgunha delas, poderemos ver a información relativa a esa bolsa. Pois a duración, que serían 3 meses, o tipo de xornada, pois o departamento ou ámbito no que se realizarían as prácticas, cantos bolseiros pois require esa empresa en particular, pois un pouco que tipo de requisitos se solicitan por parte da empresa. E neste mesmo apartado pois, nos deixaría aplicar como candidato, é dicir, presentarnos como candidatos ás bolsas. Imos comentar agora os programas de prácticas da FUAC, Fundación Universidade da Coruña. Esta fundación dispón de programas abertos a persoas tituladas e estudantes de calquera universidade española. O programa da FUAC dirixido a estudantes ten as seguintes características. O seu obxectivo é facilitar a adquisición de competencias preparatorias para o acceso ao emprego. Para poder participar hai que acreditar ser estudante de algunha universidade española co 50% dos créditos superados. Tamén vai dirixido a alumnado de doutoramento, máster e posgrao. Ademais, habería que cumplir algún dos seguintes requisitos.
ser galego ou fillo de migrantes galegos, ter residencia en Galicia ou estar estudando nalgunha institución académica galega. Podes optar a algunha destas bolsas durante todo o ano, xa que depende das ofertas de prácticas que fagan as empresas en cada momento. Teñen unha duración de entre 320 e 750 horas durante o ano académico. Estas prácticas son remuneradas e a contía da bolsa varía entre 300 e 400 euros ao mes en función do número de horas e se realizarán en empresas da Comunidade Autónoma de Galicia. Por último, comentar que os interesados, ademais de optar a algunha das bolsas abertas, teñen a posibilidade de buscar unha empresa do seu interese na que realizar estas prácticas. Programa da FUAC para persoas tituladas. A finalidade é achegar os titulados recentes ao mundo laboral, preparándoos para a súa incorporación profesional. Poden optar as persoas tituladas de grao, máster ou posgrao nalgunha universidade española que obtiveran o título nos últimos 3 anos. Ademais, deben cumplir algún dos seguintes requisitos: ser galego ou fillo de migrantes galegos, ser residente en Galicia ou ter obtido título nalgunha universidade galega. Por último, é requisito imprescindible non ter experiencia profesional con contrato relacionada coa titulación pola que se opta. Ao igual que no caso das bolsas para estudantes, a convocatoria está aberta todo o ano. En canto á duración das prácticas, será dun mínimo de 3 meses e máximo de 12, e se realizarán en empresas da Comunidade Autónoma. A contía da bolsa pode variar entre 360 e 600 euros ao mes, en función da modalidade de xornada, media ou completa. Comentar que neste caso o alumno ou alumna tamén poden buscar unha empresa que os quera acoller como becarios baixo este programa. Na página web da Fundación Universidade da Coruña temos toda a información relativa a estas bolsas. Como vemos neste apartado, as persoas interesadas poden rexistrarse para poder optar a algunha das ofertas de prácticas. Ademais, se miramos máis abaixo, teremos información de todas as prácticas e ofertas de emprego que hai abertas neste momento. Imos entrar nesta. Como vemos, temos toda a información relacionada con esta práctica: a duración, o horario, a contía económica, as funcións, e aquelas persoas interesadas poderán inscribirse na oferta clicando neste apartado. Previamente teremos que estar rexistrados. Tamén desde aquí podemos entrar neste apartado no que teremos máis información sobre os requisitos para poder optar a unha das bolsas. Os programas que vimos ata este momento son programas de carácter xeral e, polo tanto, non restringidos a determinadas titulacións. Pero hai outro tipo de programas de prácticas que ao longo do ano van convocando diferentes organismos e institucións públicas, e ao ser puntuais, o modo de obter información deles é consultando diferentes boletíns informativos. Vou comentar os máis relevantes no caso das bolsas de carácter autonómico. O Diario Oficial de Galicia é unha fonte de información moi útil. Neste boletín se divulgan os diferentes actos da Administración e do Goberno de Galicia que teñen carácter oficial. En el atoparemos tamén información relativa ás convocatorias de bolsas dos organismos públicos de Galicia. No lateral esquerdo temos acceso ao último DOGA publicado e podemos entrar en cada apartado. Neste caso é importante unha atención especial ao apartado de outras disposicións, que é onde se publica habitualmente a información referente ás convocatorias de bolsas. Tamén podemos acceder a un histórico de todos os DOGAs publicados, polo que non será necesario consultar o boletín a diario. Podemos, por exemplo, acceder a unha vez a semana e consultar todos os DOGAs publicados de luns a venres. Imos ver un exemplo e imos entrar no DOGA do mércores 12 de febreiro, no que se publicou unha convocatoria de bolsas da Escola Galega de Administración Pública. Aquí atoparemos toda a información relativa ás bases que regulan esta convocatoria. Como, por exemplo, a duración e a contía da bolsa, os requisitos das persoas solicitantes e o lugar e o prazo de presentación de solicitudes, entre outra información. Outra fonte de información de interese son os boletíns provinciais,
que podemos consultar desde a páxina do Ministerio de Presidencia. Como vedes, desde esta web temos acceso tamén ao boletín oficial da Unión Europea e a todos os das comunidades autónomas. Pero a nos o que nos interesa neste caso son os provinciais. Imos acceder, por exemplo, ao da provincia da Coruña. Veremos que sigue unha estructura similar a todos os boletíns oficiais e que nel atoparemos, cando haxa convocatorias abertas, información sobre bolsas de organismos de ámbito municipal e provincial. Quero comentarvos tamén o Boletín de Información Profesional BIP que elaboramos desde a área de orientación laboral mensualmente. Como vedes, o acceso sería a través da nosa páxina e aquí podedes consultar tamén outro tipo de bolsas. Imos acceder ao último boletín publicado, que sería o do mes de maio, neste caso. Como vedes, pois aquí teríades toda a información relativa, ademais de a prácticas e bolsas, tamén a emprego. Se clicamos no apartado de bolsas, pois veremos as bolsas que están activas e abertas neste momento. Non serían só bolsas a nivel autonómico, pero cando as hai, pois tamén se publicarían aquí. Por último, quero comentarvos un recurso da Consellería de Política Social da Xunta, que sería a páxina de xuventude.net. Nesta páxina tedes información actualizada de emprego, actividades formativas, voluntariado e tamén, como vedes, pois de as últimas convocatorias de bolsas e axudas. Ademais, hai acceso tamén a un boletín de bolsas e axudas no que podedes consultar pois información máis detallada. Para finalizar, invítovos a contactar con nós na área de orientación laboral e emprego para ampliar información ou resolver dúbidas sobre estes e outros programas de prácticas e empregabilidade.